O Teatro Principal da Deputación de Ourense estará de estrea no inicio da nova tempada, no mes de setembro, logo das obras de reforma iniciadas esta semana e que suporán a renovación do seu escenario, a instalación dunha nova pantalla de cinema e un sistema de iluminación actualizado e máis eficiente enerxéticamente. As obras de renovación deste espazo cultural teñen un orzamento de preto de 108.500 euros, dos que máis de 43.000 estarán destinados á renovación do escenario. O actual correspóndese coas instalacións orixinais do ano 1992, data na que se rematou a rehabilitación do inmoble. Unha empresa especializada neste tipo de proxectos é a encargada de colocar un novo piso, utilizando materiais técnicos que facilitan a montaxe e desmontaxe das distintas producións que acolle o teatro. Tamén o escenario procederase á substitución da actual pantalla para proxeccións audiovisuais en uso desde hai 15 anos. Cun orzamento de máis de 17.300 euros vaise instalar un novo equipo mecanizado que axilizará a montaxe de pantalla e ofrecerá unha mellor calidade de imaxe. Nesta semana iniciáronse ademais os traballos de instalación dun novo sistema de iluminación nas zonas comúns do inmoble, un investimento próximo aos 48.000 euros que se enmarca na forte aposta que está a realizar a Deputación de Ourense para mellorar a eficiencia enerxética dos centros dependentes da institución provincial.